Let's go! Rapaces, imos xogar ao escondite de camuflaxe aquí. Espera, camuflaxe. Como se xoga? Tes que camuflarte. Ser invisible. Así. Papá, ¿Dónde estás? Unha regra importante. Tes que esconderte á vista e só tes 5 minutos para agocharte. Que? isto é imposible. Imos xogar ao escondite nun desafío de 10 segundos e despois descubriremos quen será o buscador. Listos? Sí, gañei. Agora escollan a súa camuflaxe, rapaces. Caixa amarela e vermella. Osiño azul. Caixas de cartón. Plantas verdes. Genial, tedes 5 minutos para escoller o voso lugar. O tempo comeza. Agora. Onde me agocho? Gran espazo cheo de cartóns. Oh, yes! Vou esconderme dentro. Fantastic. Ocupado. Isto non, seguro. Imos probar con esta. Que é ese ruído? Excuse me? Ei, non ten grasa, non vexo nada. O tempo está a esgotarse. Teño que esconderme. Oh, yes! Nunca me atopará así. $56, $57, $58, $59. Como podo agocharme aquí? É imposible. ¿Qué está pasando? É este un túnel de Lego. Hola. Mércores? Sí. Traballo en segredo como maquilladora. Non lle contes a ninguén. Genial. Entón, axudarasme coa camuflaxe de Lego. Non te preocupes. Imos comezar. Okay. Xa está. Moi ben feito. Agora estás listo para o desafío de camuflaxe. Mércores tiña razón. Agora estou listo para o escondite. Pasou a metade do tempo. Oh, yes! Non, atoparame. Rapaces, só queda un minuto para agocharvos. Non. Non, atoparanme. Mola.
Vaya, perfecto. No way. Pensa, pensa, pensa. Oh, yes. Oh, yes. Genial, pero falta algo más. Preparados ou non? Aquí vou. Wow. Hai alguén aquí. Okay. Non hai ninguén aquí. Cucu. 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 Ah, atopeite. Ei, estou dormindo aquí. Quedaches dormido. Oh, non atopachesme. Talex es un cachondo. Ei, para. Atopei a Dasha. Espera un minuto. Atopachesme. Sí. Oh, sí. ¿Quién está aquí? Non. Atrapeite. Moi ben feito, Iva. Estas follas fanos espirrar. Non fun capaz de aguantalo. Atopeivos a todos. Todos menos papá, rapaces. Axudádeme a atopar a papá. Let's go. Claro. Papá, onde estás? Papá, temos fame. Onde estás? Papá, temos fame. Onde estás? Lugar perfecto. Nunca me atoparán. Wow. Dasha, Alex, imos ver que hai dentro. Xoguetes de dinossauro. Teño unha idea. Imos facer estes xoguetes de dinossauro tan grandes como esas esculturas. Imos comezar cos dinosaurus. ¡Wow! ¡Qué grande! Onde están os dinosauros? Alex, corre. Son tan grandes. Uf, e isso foi tão aterrador, rapazes. Maria, todos os xoguetes de dinossauro desapareceram.
E agora que facemos? Sí, Dasha. Hai moitos dinossauros aí fora. Imos usar esta variña para devolvelos. Imos. Este é un vista e eversor. Este dino formaba parte da familia do Thresh, pero viviu antes e era máis pequeno e rápido. O seu cráneo tiña lóbulos e crestas, posiblemente usados para exhibición ou batalla. Aterrador. Imos devolverte a maleta. Este é o Ixovionator. O seu nome significa caçador de peixes. Ixovionator tinha duas protuberâncias como velas no seu lombo e vivia preto da auga. Eram grandes nadadores e comiam peixe. Imos volver a maleta. Aonde debo ir? Onde están os dinosauros? Este é o Neovenator. O seu nome significa novo caçador. Espero que non me vexa, porque Neovenator ten un olfacto moi bo. Imos volver a maleta. Oh, estes son só xoguetes. Menos mal que é só un xoguete de peluche e non un dinossauro real. ¡Qué decoración tan chula! Impresionante. Oh, non, é un Dimetrodon real. Ah. Non o sabías. O Dimetrodon viviu antes dos dinosauros. Hai máis de 290 millóns de anos. Imos atrápalo. Sí, xa o teño. Imos devolverte a maleta. Oh, non, este é o Anquilosaurus. Necesito agocharme. Espero que non me vexa. Viume. A cola do Anquilosaurus tiña un gran e pesado mazo. Mira o seu lombo. Tiña placas óseas como armadura. É hora de volver a maleta. Oh, mira, este é o Maiasaura cinto, pero teño que devolverte. Este é Becklespinax. Ainda hai moito que non sabemos sobre el. Os científicos só descubriron unha pequena parte do seu esqueleto. Tiña espiñas altas nas costas, probablemente parte dunha pequena vela. Relaxa-te, é hora de ir para casa. Quero coller uns caramelos. Espero que non haxa dinossauros dentro. Este é Sinoceratops. Foi o primeiro dinossauro con cornos atopado en China e o único de Asia.
hora de volver. Mira, é o teu irmão. Escoito un dinossauro. Debería estar por aquí. Estivo a piques. Este é un Ceratosaurus. O seu nome significa lagarto cornudo. Mira os seus cornos. Dá medo. Tiña un corno no nariz como un dragón. O Ceratosaurus tiña unha cola longa e flexible, igual que un crocodilo. Imos devolverte a maleta. Mira, aquí hai un dinossauro real, este Diplodocus, o seu nome significa dobre feixón. Mira a súa cola e pescozo superlongos. Era herbívoro e comía follas. Non me gusta comer follas. É tan enorme que vou darllo a María. Dash e Alex, necesitamos atopar o último dinossauro. Mira a eses bebés. Pero isto non é un dinossauro. Onde pode estar o último dinossauro? É isto um dinossauro? Não, é um crocodilo. Imos devolver este dino rápidamente antes de que nos atrape. Dasha, Alex, Vena, temos o último dinossauro. Feito. Viva, Eva. Imos para casa agora. O agocho cos superheróis. Imos comezar un xogo. 1, 2. ¿Onde debo ir? ¿Onde debo agocharme? Oh. Onde me agocho. Non, vaime a topar. Imos agocharnos. 3, 4, 5. Non, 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 non. Aha! Non, non cavo. Aha! 6, 7. Oh, teño unha idea. Oito, 9, 10. Ese me agocho dentro da tele. Esteas preparado ou non? Alabo.
talvez alguém esteja agachado nas maletas. Atopeite. É só uma boneca. Biches a Batman e a Superman. Deadpool ou Thor. E que ai de Dasha. Não é esse de utilidade. Tem alguém aqui? Superman e Batman. Hay alguém aqui? Taha, Superman. Superman, atopeite. Muy bien, Alex. Thor, onde estás? Estás aqui? Thor, onde estás? Atopeite, Thor. Sí. Gran trabalho, Alex. Batman, onde estás? Hola, biches a Batman. Não. Deadpool, Batman. Parécese as coisas de Batman. Debe estar en algún lugar aquí. Desculpa, Batman, pero atopeite. Imos buscar aos demais. Deadpool, onde estás? Deadpool, onde estás? No way! Atopamos-te, Deadpool. Gran lugar para agocharse. Pero onde está Dasha? Te vai por ali, te vai por ali. Whoa! Hola, ¿qué tal? Boas. Estabas dormindo aqui todo o tempo. Sí, boa idea, pero acabei atopándote.